eses queremos manifestar que se equivocan aqueles que aseguran que a desigualdade é cousa do pasado, cando os niveis de pobreza atenazan cada día máis a vida das mulleres. Vaya, pois, a nosa protesta e a nosa máis enérxica repulsa a cantas accións dirixidas contra a integridade psíquica e física das mulleres, para o que consideramos imprescindible a reacción activa das administracións públicas e da cidadanía en general. Que do mesmo xeito que nos exiximos a nós mesmos ser as primeiras en contribuir ao logro dunha sociedade igualitaria en todos os ámbitos nos que nos movemos, de igual modo exiximos ás administracións públicas e da cidadanía responsable o compromiso auténtico e decidido contra a violencia de todo tipo que diariamente se está a exercer contra a maioría das mulleres. Estamos no convencemento de que a violencia de xénero e a precariedade laboral desaparecerá cando as mulleres deixen de ser tratadas como cidadás de segunda e poidan participar de forma igualitaria nesta sociedade. A violencia desaparecerá cando as mulleres deixen de estar a cabeza das cifras de pobreza, das listas do desemprego, de sufrir a infravaloración polos seus traballos e de soportar os problemas inherentes á falta de conciliación de vida familiar e pública. A violencia desaparecerá cando se deixe de usar a imaxe femenina como un obxecto de consumo, cando a súa voz se escoite co mesmo volume que se escoita dos homens e cando sexan nomeadas e visibilizadas en todos os ámbitos e espacios da vida. A loita pola emancipación da vida persoal das mulleres é xa moi longa e obriga a non dar pasos atrás. É por iso que as mulleres hoxe xa non calan, xa non sofren en silencio, exixen aos seus compañeiros un trato igual, o tempo de estar dispostas a mostrar á sociedade as súas actitudes. Decláranse autónomas e xa non se consideran as únicas responsables do cuidado familiar. Trátase de vivir en igualdade e precisamente por iso, tan só por iso, moitas das nosas compañeras sofren acoso, vexación, insultos, discriminación e hasta a morte. O pasado ano, 57 mulleres e 8 nenos e nenas foron asesinadas por violencia machista e calcúlase que aproximadamente 800.000 nenos sofren na súa contorna con gran intensidade a violencia de xénero. Por iso non podemos dar ningún paso atrás, porque o problema é de todos, e non só das vítimas. Necesitamos da complicidade de todas as mulleres e homens deste país para lutar contra tanta maldita violencia. Fagamos o imposible para evitar tanto sofrimento e tantas mortes injustas. Termino con unhas palabras de Gioconda Belli. Mulleres alzan a luz da miña lámpara, sobense ás mesas, din discursos incendiarios, cercanme cos sufrimientos, as marcas do corpo, o alumeamento dos fillos, o silencio das olorosas cociñas, os efémeros tensos dormitorios, mulleres enormes. Moitas gracias.